A presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, e o secretario xeral para o Deporte, José Ramón Lete, mantiveron un encontro coa Xunta Directiva do Club de Remo Puebla para tratar de regularizar o uso das instalacións portuarias por parte da entidade deportiva. Dende a Xunta trasladaron a súa total disposición a buscar a mellor alternativa para que poidan facer uso da nave accedendo á bonificación de taxas. Unha vez que o Concello da Pobra xa presentou a solicitude para empregar as instalacións, Portos está a estudar a documentación co obxectivo de axilizar o máximo posible a tramitación do expediente e evitar así prexuizos ao club. Os representantes autonómicos lamentaron que a administración local demorase tanto a solicitude de ocupación, posto que o alcalde se comprometera a facelo xa no ano 2020. A presidenta de Portos expresou que a vontade da Xunta foi sempre a de buscar unha solución para que a entidade poida beneficiarse das rebaixas fiscais mediante autorización ao Concello ou ben ao propio club. Pola súa banda, o secretario xeral para o Deporte salientou a oportunidade de axudar a un club de remo histórico para Galicia, nado en 1979 e que dende 2009 recibiu do goberno galego preto de 57.000 euros. Do mesmo xeito, destacou a importancia do Club da Pobra para o deporte base.